A todos, esta tarde imos aprender a bordar con máquina antiga coa profesora Merchi Barreiro, que xa ten un alumno aventaxado, a Roberto Vilar. Moi boa tarde, Juan, que tal? Pois aquí estou con Merchi, aquí estamos bordando. Estou ainda impactado esas imaxes dos xubilados un martes comendo tranquilamente. Que bonito estar xubilado. Que precioso, Dios, puxeme nervioso ver eso, Un martes, 300 xubilados. 300 en Padrón, ali comendo, bebendo e bailando, Queres ver as imaxes outra vez? Que bonito, non que me marcho para ali. Aí estés. Mira, aí estés, Pero un martes aí a xente xubilada. Pero que bonito é a vida, verdad? Unha vez xubilado. Mira, aí este. Non hai presa ninguna, da igual, todo, claro, todo gratis, non? Non o sei, pero estáme dicindo que día festivo en Padrón. Mira, viño, non lle deixo ao médico beber viño, veña a botellas de viño. Que vergüenza máis grande. Despois preguntamos. E nós traballando para esta xente. Que pena, verdad? Merche, que tal, como estás? Ben. Tú non estás xubilada aínda ou que? Eu sí. Sí, pero moi nova. Pois sí. Merche é a profesora. A Sí. profesora, temos aquí moita xente que está aprendendo a bordar. Estábamos falando porque ten unha máquina como a que recordo na miña casa toda a vida. Aquí tiña a miña nai, era exactamente igual que esta. Misma marca, unha Alfa, misma mesa que esta, co pedal, que a mí daba moita gracia darlle aí ao pedal que se move. E comentaba agora que para bordar, claro, ahora a miña nai ten unha destas eléctricas. E dices tú que eso xa non vale? Para bordar o que facemos nós, non? Por qué? Porque isto tes que facelo co bastidor e mover ti as mans. Ai, tú tes o bastidor aí. Claro, Ah, vale, o sea, tú bordas ca máquina. claro. E que eso teño visto a manca agulla. Non, Pero, aquí. E podemos ver como bordas con esa E máquina. como se fai, entón? Porque non sei se é o mesmo unha máquina de bordar que unha máquina de coser, non ten nada que ver, non? Esta vale para as dúas cousas. ¿Ah, sí? Bueno, isto é unha máquina de coser, non? Sí. Pero vale para bordar. Pero si a pos para bordar... Pero es que hai modernas ahora, entón, non No. valen para bordar. A pedal no. Vale. A pedal no. A ver, O sea, claro, porque aquí vai a pedal, vai a velocidade que la quere. claro. A ver, Entendo. vouche poñer aquí para que veses. Eso chamas un bastidor? Sí. Ah, vale. Eu sei que nunca o vin facer na máquina. Teño visto a xente con el na man, así, ca agulla. Sí, pois este ponse na máquina. O sea, tú mételo aí Apriétalo ben. e vai a agulla por dentro. Sí, pero tens que dar as mans e os pés. A ver, enséñanos aí. Un Ter artista, precaución ¿no? de non coller un dedo. Colla as gafas, pero por collelas, que non lle fan falta, pero é por presumir. Claro. Por presumir. No, Hai que enfiar aí tamén. Home, claro. Home, hai que enfiar aí o fío, Claro que hai que fiar. Ois, por certo, Merchi, Dime. compañía, Juan e os alumnos todos, que me contaron, agora que non nos escoita Raquel, vou aproveitar, Ai. que hoxe lle tedes unha sorpresa para Raquel Atanis. Sí, por qué? Sí, rises. Ah, un detalle, un agasallo, detallillo, ¿no? sí. Algo. Xa enfiache? Sí. Non é fácil, é que a agulla é fina, Sí, a máis fina que hai. É fina, Está preparando porque non sabía que iba a salir na tele. Claro, non sabía. Colleu unha de imprevisto, así que non sabía que iba a salir na televisión. Xa tiña que probar antes. Leva toda a vida prácticamente bordando. Ti comezache con 11 anos, pode ser a bordar a máquina. Sí. Con 11 aniños. Sí. Tú dalle, porque tampouco vamos a ver se vai ben ou mal. Entonces, dalle que funcione, máquina. Pero eu si vexo se vai ben ou mal. Aí vai. Tens que dar 5 puntadiñas en cada buraquiño, vale? En cada buraco 5 puntadas. Sí. Pues contás ti, que eu non me atrevo. Iso hai que ter, verdad, que hai que ter moi boa vista, Mira. Pero non entendo, tes que encher os ocos ou é o que levas debaixo unha guía? No. Vou enchendo os ocos, pero teño fíos sacaos. Claro, en cada oco mételle 5 puntadas, en cada buraco. Non ves? Ah, vale. Biches? Non, eu vin. A verdade é que relaxa, a ver como borda Merchi. Que sabe o home, Juan, que está aí. Pobriño. Juan é o teu home, non, Juan? Sí. Juan sí que borda, Lo borda. Creo que borda, tamén ti bordas, Juan. Eu creo, acerto sempre, De cando María, se sí. pon a bordar eu marcho da casa. Así. Vou a camiñar, Pero ti non bordas? eu non. No. Levan 50 anos xuntos, non acaba de Costoume dicir. traballo conseguir unha bordadora, pero bordar non bordo. Sí, señor, Juan. Pero, digamos que vos sí que sois alumnas, non? Canto tempo levas bordando? Canto levas bordando ti? Ves, tiras os pés. Pois mira, e despois- exactamente non o sei, pero un ano antes do confinamento. Así que botelle conta. E que eu estaba dicindo que relaxa moito ver a Merchi bordar e vervos a vos traballar, Bueno. pero realmente relaxa para o que o fai, porque é terapéutico, non? Sí, moi relaxante. Bueno, terapéutico, o 100%. Nós estamos aquí unhas cuantas, que aparte de bordar temos así algún problemiña importante,
Bueno, Falamos de fibromialgia, non? Que... por exemplo, Claro. sí, entre outras cousas. E vos axuda moito. Moito. Mira que ben. Moito. O que pasa que, claro, non estamos sempre, nin todas as veces que vamos, nin todas as semanas, nin... Pero bueno, cando estamos ben, Que maravilla. poñemos Sí, en marcha entendo que sexa enseguida. terapéutico, o que dis para a fibromialgia, por, bueno, por a capacidade tamén de distraer que ten, Claro. entre outras cousas. É máis Pero tamén, verdade. Merche, non padecer das costas, só a coser. No, No, porque estás na postura aí. sí, sempre, Nunca pero tuveche problemas de costas, non? no, Os cadrís, que lle chaman. no, Os cadrís. no, nunca. Bueno, pues non teñen problemas de costas. Afortunadamente. De contado, seguimos coas bordadoras do IO, con Juan tamén, que non é bordador, pero está aquí con eles e de maravilla. Pero falábamos de dor de costas. Moitas veces pode ser as consecuencias da falta de ergonomía no traballo. Da que nos vai falar hoxe Raquel Vicente Manso. Pois sí, Juan, porque ben o saberás pola parte que che toca, pero é certo que con estes días